señorías, señora presidenta, para falar do chamado novo Hospital de Vigo hai algo, por comezar polas coincidencias, no que todos e todas coincidiremos. Coincidiremos en que a área de Vigo está tradicionalmente discriminada en materia sanitaria e que, por tanto, necesita novas instalacións. Necesita non só este novo hospital, senón necesita tamén centros de alta resolución, no propio Vigo e tamén no Morrazo. Necesita, desde logo, sustraerse, verdade, dese concerto especial que ten con Povisa, que fai que, no caso de Vigo, a sanidade privada non sexa complementaria, senón sustitutoria da sanidade pública, e sustraerse tamén de todos os experimentos aos que o Partido Popular someteu os cidadáns, os pacientes de Vigo, utilizándoos como cobayas, fundacións sanitarias, Medtec, etc., etc. Daí, supoño que coincidiremos porque ninguén discute a necesidade do novo hospital. Permítanme tamén facer un pouco de memoria. Este día decía o señor Santalices, e como vexo situado aí na última fila, supoño que é quen vai intervir neste debate, que o único que fixo o bipartito con relación ao Hospital de Vigo foi facer PowerPoints. Bueno, PowerPoints son os que se poden ver na páxina da Consellaría neste momento. Hai un PowerPoint precioso, verdade? Unha infografía sobre un hospital que aínda non existe. De feito, as obras están paradas. Que sucede co que fixo o bipartito? Home, pois mire, elaborouse o plano estratégico e o plano funcional do novo hospital. Elaborouse a ordenación integral da área sanitaria de Vigo, decir, establecendo os usos futuros e a especialización funcional dos centros de atención especializada e de atención primaria, a previsión, que vostedes non cumpriron, dos centros de alta resolución de Vigo do Morrazo. Aprobouse o plano sectorial de incidencia supramunicipal, que permite a xestión urbanística dos terrenos. Aprobouse o proxecto arquitectónico básico. Aprobouse o plano económico e financeiro da Espía, que se lle fai encomenda, ou a que se lle fixo, verdade, a encomenda de construción, de execución da obra do novo hospital, e o plano económico financeiro específico do proxecto do novo hospital. Por certo, plano económico financeiro no que até o ano 2021 o Sergas tería que irlle pagando a ESPI a razón, neste plano económico financeiro, falábase dun custo total, custo de execución da obra, máis os custos financeiros, de 590 millóns de euros. Ben, isto é o que se fixo. De feito, tamén se realizou a declaración de urxente ocupación para permitir a expropiación dos terrenos. Que sucede? O que sucede é que chega o goberno do Partido Popular, chega o señor Núñez Feijóo, que nisto da sanidade sempre ten unhas ideas xeniais, inda que sempre torza, verdade, pero ao mesmo lado, e deronlle un xiro o que era un proxecto dun hospital público e con xestión pública. Cal foi o xiro? En primeiro lugar, aproveitase toda a xestión feita polo bipartito, aproveitase o proxecto de incidencia supramunicipal, aproveitase o proxecto arquitectónico básico, aproveitase todo, pero modifícase o que ia ser un contrato de execución de obra xestionado polo ESPI, convírtese nun contrato de concesión de obra pública, encomendándolle unha empresa privada financiar, executar a obra, ser a propietaria do hospital durante 20 anos. O Sergas ten que pagarlle a esa empresa privada un canon a cambio da utilización do hospital, e como parte tamén da retribución desa empresa privada se lle adxudican, o cal tamén, se eu fose, verdade, propietario dun dos terrenos expropiados por hospital, tería algo que decir, porque fun expropiado, tería sido expropiado para construir un hospital público, e ao final sobre eses terrenos se van poñer servizos non hospitalarios, dependencias non hospitalarias explotadas lucrativamente por unha empresa privada. Bueno, pois se lle permite tamén a esa empresa que explote os chamados servizos non sanitarios. Non estamos falando das analíticas, estamos falando dos laboratorios, estamos falando da xestión, verdade, dos arquivos do hospital, por tanto, dos historiais dos pacientes, estamos falando da cafetería, estamos falando da ludoteca guardería, estamos falando do aparcamento, estamos falando de todas esas cousas que van ir para lucrar a unha empresa privada. Este é o primeiro cambio que se realiza. Hai outro. Modifícase tamén o plan funcional para facer o seguinte: como o contrato vai ser máis caro,
pero aínda así hai que facer sitio, verdade, para o beneficio, para o lucro desta empresa privada, redúcese o proxecto. En concreto, redúcense 36.000 metros cuadrados, 16.000 metros cuadrados menos na área dotacional, 17.000 metros cuadrados menos nos aparcamentos. Por exemplo, redúcese nun 25% o espazo dedicado ao servizo de urxencias. Elimínase a área de cirurxía maior ambulatoria. Todo para qué? Para facerlle sitio o beneficio desta empresa privada e tamén para, eliminando 160 camas do que era o proxecto orixinario do hospital, facerlle sitio tamén a Povisa. O que era originariamente un novo hospital público que ia eliminar a necesidade de seguir acudindo a Povisa, redúcese para que Povisa siga tendo un sitio carta de natureza en Vigo. Ben, por que se acude a esta fórmula concesional? Bueno, os motivos que dá o Sergas tamén nesa infografía, poden vostedes entrar na páxina, son, por resumir, basicamente 4. Di que acudir a esta fórmula concesional, a esta fórmula privatizadora, supón máis aforro para a administración, supón unha maior eficiencia económica, supón transferir os riscos á empresa privada porque, supostamente, o Sergas se desentende a empresa que ten que financiar, cumprir os prazos e poñer, equipar e dotar o hospital para que entre en funcionamento. En principio tería presa non por facelo, porque até que non entre en funcionamento o hospital non comezaría a cobrar o canon correspondente e, ademais, e aquí está a trapela contábel, de acordo coas normas do Sistema Europeo de Contas do ano 95, co chamado SEC 95, non consolidaría como débeda pública. Aquí tamén temos algunhas dúbidas. Eu son de letras, pero a verdade é que este tipo de vantaxes que se aducen para acudir á fórmula de privatización, pois non llas vexo por ningún sitio. Vayamos os execución da SPI e logo irlle pagando, verdade, a SPI até o ano 2021 tiña un custo global de 599 millóns de euros e o hospital sería do Sergas. O proxecto que vostedes poñen, pois son 1.330 millóns de euros, resultado de multiplicar un canon de 66 millóns e medio de euros por 20 anos. Son de letras, pero até aquí chego. Pois eu, entre 599 millóns de euros e 1.330, non sei realmente onde está o aforro. Transferencia de riscos. Bueno, transferencia de riscos, se un analiza o prego de cláusulas administrativas particulares, resulta, como era de prever, nun contrato de concesión de obra pública, que a administración ten que garantir o equilibrio económico da concesión, é dicir, se non lle sai a conta, ten a administración que poñer cartos en riba da mesa. Pero é que se están incumprindo os prazos. Xa se están incumprindo os prazos parciais e non se está impoñendo penalización ningunha. Que transferencia de riscos hai? E máis, a transferencia de riscos adúcese tamén que é porque sería a empresa privada quen tivese que financiar a obra. Pois resulta que non, porque ten que acudir á Consellería para buscar financiamento no Banco Europeo de Investimentos e no Instituto de Crédito Oficial. Que transferencias de riscos hai aquí? E sobre a non consolidación como débeda pública, aparte de que isto é unha trapela contábel, que xa denunciou tamén o Consello de Contas dicindo que isto materialmente é débeda pública e materialmente vai hipotecar os orzamentos futuros da Xunta de Galiza, home, sempre hai un risco, digamos, regulatorio, porque parece que se vai reformar, estáse traballando niso no ámbito da Unión Europea, o Sistema Europeo de Contas, e vais a reformar precisamente para que, quedanme 57 segundos, isto consolide. Que non consolida como débeda pública, se o financiamento é público, vía Banco Europeo de Investimentos, vía ICO, pois tamén é dubidoso que non consolide. E, ademais, por se isto non abondase, a experiencia, Alcira, Reino Unido e moitos outros lugares, nos di que a xestión privada nin é máis barata, non é máis barata porque o gasto público sanitario global increméntase, non é máis barata porque, ademais, en relación cunha boa xestión pública é máis onerosa e, en termos sanitarios, incrementa a mortandade intrahospitalaria. Eu xa puxen onte o exemplo do Hospital Stafford no Reino Unido, pero podemos poñer moitos outros. Nós, señorías, por iso pedimos o resgate do hospital. O resgate procedería en calquera caso, de acordo coa cláusula 31
do prego de cláusulas administrativas, cando así o exixe o interese público. Penso que hai un interese público claro para que se resgate o hospital. Pero, en todo caso, e xa remato, señora presidenta, o que cabe xa agora, porque no caso deste resgate habería ainda por riba que indemnizar a empresa, é resolver o contrato. Resolver o contrato por qué? Porque hai un incumprimento das obrigas esenciais por parte da empresa contratista. Nin dá financiado a obra, nin está cumprindo os prazos, de acordo co artigo 196 da Lei de Contratos, e este incumprimento de prazos parciais que permitan presumir razonablemente que se vai incumprir o prazo total, que o que está pasando, é causa tamén de resolución do contrato. Se o Partido Popular non o fai, se a ausente conselleira de Sanidade non vai por aí, é porque teñen interese no asunto. Non o interese na saúde dos cidadáns de Vigo e da súa comarca, senón no interese dos sobres e do lucro que tire esa empresa privada. Mais nada, moitas grazas.